aseos que non se poden usar, ventas que non se poden abrir, fallos de illamento ou unha zona de urxencias con mosquitos pola fosa séptica que hai debaixo. Son só algunhas das sorpresas coas que se atoparon esta mañá as deputadas de Enmarea, Eva Solla e Paula Quinteiro durante a súa visita ao Centro de Saúde de Cambados acompañadas polos concelleiros de Somos Cambados. Nos levamos demandando xa dende de fai tempo eh pois melloras eh, no centro de saúde porque entendemos que fan falta reformas estruturais que eh, se escapan do que é o mero mantemento do centro que asume o Concello de Cambados O mantemento local no nos gastamos máis de 60.000 euros o ano. Non? No mes de outubro, o Concello presentou unha moción instando a Consellería a que fixeras reformas que precisa o centro, da que non obtiveron resposta, e o que pediron posteriormente é que sexe o Sergas o que asuma o mantemento deste centro de saúde, como acontece con outros. Esta mañá durante a visita ao centro de saúde, as deputadas de Enmarea asistiron asombradas a situación na que se atopa o espazo, guiadas por traballadores do PAC. Este centro ten unhas deficiencias moi importantes, antes a nivel de infraestructuras, acabamos de comprobarlo en esta visita, de, sobre todo de aillamento do propio centro, acabamos de ver como eh, durante as inundacións, e cando chove, entra auga dentro do centro, pasan eh, frío, hai corrientes, as ventanas están inutilizadas, non se cumple co plan eh, de emergencias ante unha evacuación e eso son circunstancias moi graves que poñen en perigo as persoas usuarias e tamén os traballadores e traballadoras do centro. Solla cualificou de barbaridade a situación na que se atopa o centro e con prometeuse a pedir explicacións no Parlamento Galego. Oímos preguntar a Xunta de Galicia por que non se está facendo cargo do mantemento deste centro e das melloras que eu creo que son xa eh, urxentes en canto, en canto a edificación e, por suposto, oímos propor que se faga, é eh, dicir, que a Xunta suma que aquí hai reformas importantes que facer, que hai que mudar eh, pois, pues, dende as fiestras ante os chans e moitas outras eh, cousas e ver como están precisamente eses desagües, esa infraestructura para evitar que voltan a acontecer eses bordamentos de augas fecais e, dende logo, nos parece que deberían vir eles mesmos a Xunta de Galicia a comprobar como está esto, esta situación e facerse cargo eh, con urxencia. Para a deputada de Enmarea Eva Solla, tamén vicepresidenta segunda do Parlamento Galego, esta é unha situación que non se dá só en cambados, senón que responde a Tónica xeral da Consellería de Sanidade ou cambiar o modelo centrado na atención hospitalaria e abandonando os centros de saúde.